aquí unha semana máis cun novo episodio do Consultorio Nos, onde hoxe imos pasar a respostar as dúbidas que nos deixaste esta semana polas redes sociais. Polo tanto, pois nada, imos a elo. Pois afectaríache somente no caso de que levaras 5 anos ou máis traballando, xa que esas prazas que estás ocupando de forma eventual ofertaríanas, sacarían unha convocatoria con fase de concurso. Se foras novo opositor non che afectaría nada no futuro cercano, porque no tema das opos non che influiría. De todas formas, pois nada, recomendamos sempre consultar cos sindicatos para que les vos digan con maior exactitude sobre estes temas legislativos. Pois imos facer un breve resumo das escalas que te podes presentar para a oposición. A escala máis alta sería a escala A1, que che faría falta, exigirían un título de grado equivalente, como pode ser licenciatura ou arquitectura. A escala A2, que sería, exigiríanche un título de grado. A escala B, que che faría falta ser técnico superior para poder presentarte. A escala C1, que che faría falta o bacharelato ou ser técnico medio para poder presentarte. E a escala C2, que sería, faríache falta a educación secundaria obligatoria como requisito mínimo de titulación. Logo temos a escala de agrupación profesional, onde aí non che faría falta ningunha titulación previa. Pois dependerá da túa titulación. Neste caso, fixen na pregunta anterior un breve resumo das escalas ás que podes acceder. Polo tanto, para saber se tes algunha convocatoria aberta e demais, podes deixaros por privado a túa titulación e así pois miraremos de algo que se che poda axeitar a esa titulación. Pois polo momento non hai nada oficial ni nada publicado ao respecto. O que si temos unha noticia da Voz de Galicia que se leu no mes de xaneiro, onde todo fai indicar que sairán convocadas neste ano 144 prazas para o corpo de profesores técnicos de formación profesional, en canto se aprobe a nova lei de FP que está pendente de publicación. Pois neste curso que estamos agora mesmo non tivemos grupo de tecnoloxía en Lugo, si tivemos en A Coruña, pero de cara ao vindeiro curso, si contamos con mínimo de xente interesada para poder comezar, pois non teríamos problema en poder iniciar un grupo tamén en Lugo ou en calquera dos nosos centros. Aproveito para comentarvos que en canto a educación, abrimos o prazo de matriculación o día 1 de xuño de cara ao vindeiro curso, e durante o verán pois teremos varias promocións de matrícula por eso hasta o 31 de agosto para a xente que queira aproveitar estas pequenas promocións que facemos durante o verán. Pois polo momento en Vigo non temos grupo. Si que é certo que temos en Santiago, Coruña e Lugo, ou ben estamos a piques de formar novos grupos agora en breve, pero en Vigo polo momento non. Entón, de todas formas, si queredes, podes nos deixar por privado o voso contacto ou contactar directamente co centro de Vigo para anotarvos nunha lista de interesados. E no caso de chegar a formar grupo en Vigo, pois avisámosvos sin compromiso ningún. De todos xeitos, indicarvos que todos os nosos grupos, tanto os de Coruña como os de Santiago como os de Lugo, serán con clases presenciais. Terías tamén a posibilidade de seguilas en streaming ou incluso de velas en diferido durante 6 días na nosa aula virtual. Para rematar, imos facer un breve resumo dos grupos que imos iniciar en breve nos nosos centros. Iniciaremos como ben dicía na anterior resposta, para enfermería en Santiago, Lugo e Coruña, onde que en algúns destes centros xa temos grupos activos desde fai un tempo. Logo teríamos para iniciar para o Concello de Coruña nos centros de Coruña para auxiliar administrativo e traballo social. Logo iniciaríamos en Coruña e Santiago un novo grupo de correos. E por último, imos a preparar tamén en Lugo, Coruña e Santiago novos grupos para as 703 prazas de xardín de infancia. Estamos a piques de rematar este novo consultorio, polo tanto non quería despedirme sin agradecervos a todos a boa acollida que tivo esta nova sección, este consultorio. Pois nada, agradecervos a todos o apoio e tamén, sobre todo, ás persoas que nos deixades constantemente preguntas para facer posible esta sección. Por lo tanto, pois nada, moitas gracias e vémonos no seguinte episodio. Facedme bromas ou algo? Vamos allá. Que fa?